Eu atino a definir, ou polo menos a chegarme o que entendo por poesía cando podo ver a súa boca, cando podo ver unha boca, non? A boca da poesía. Hai múltiples bocas da poesía, non? Pero, por exemplo, cando teño problemas sempre me remito a algunhas figuras. Por exemplo, a boca dun pozo. Pode ser a boca da poesía. O meu pai traballaba de albanel, era tamén poceiro, facía pozos de auga. Vivimos nun lugar, nun país de auga, entón el normalmente tiña moita sorte, aparecía asiña, aparecía auga, non? Aos 3, 4 metros aparecía auga. Tiña instinto para cheirar a auga, non? Mas cando tentou facer un pozo, o noso pozo, a carón da casa que el tamén fixo, despois da emigración, cavou e cavou e cavou e non aparecía auga. Cavou durante moito tempo, chegou a ter 20 metros ese pozo, de tal maneira que o meu pai que chegaba un momento que se perdía, xa non se vía, escoitábase aló no fondo cavar, escoitábase tamén blasfemar, xuramentar, que subían eses xuramentos, esa elevación das verbas, saía pola boca do pozo, chegaba a nós. Para min ese é unha boca da literatura, a procura de auga que nunca chega, mas que é unha auga que bota xuramentos, non? E a outra boca é a boca da nai. A miña nai falaba moitísimo soa, case todo o tempo falaba soa. A mí producíame unha mestura de asombro, de abraio e tamén de medo, non? Era unha fala, un manancial tamén, un regato, unha fonte de auga que nunca se detiña, non? Mesmo con voces diferentes, non? Que discutían ás veces, que dialogaban, non? Eu digo que era unha mestura de perturbación, de excitación, de alegre excitación, mas tamén de medo a que se perdera, que fora alén, que se perdese no ceo como un papaventos. Tamén para min iso era a boca da literatura, esa mestura de excitación e de medo.